Saímos da Comisión Informativa do Borde Litoral e detrás da mascarilla non podedes observar a miña cara de estupefacción, a miña e a de todos os membros da Comisión, porque o Goberno de Inés Rei nos sigue denegando a información que ten o Concello sobre as propostas para os peiraos interiores. É un tema de extrema importancia para a cidade, para as vindeiras décadas. Tampouco sabemos a ciencia certa que postura vai defender Inés Rei na próxima reunión do vindeiro mércores, onde se xuntan todas as partes implicadas, do Concello, da Xunta, do Estado. Non sabemos que vai pasar coa condonación da débeda, se van seguir defendéndoa, non sabemos que opinan desa proposta implícita de vender os peiraos de San Diego para edificar e, sobre todo, non sabemos que opinan sobre esa proposta da Xunta de Galicia de facerse o seu pequeno Vaticano, unha illa de competencia autonómica no centro da cidade nunha posición privilexiada. Estamos moi preocupados e preocupadas. Por eso, imos a ir á rúa o 30 de maio apoiando a manifestación organizada por Defensa do Común, solicitando un porto productivo, un porto para todos e todas e que o Goberno municipal defenda os intereses da cidade. Tamén lle pedimos nunha moción no vindeiro pleno co Bloque Nacionalista Galego e a concelleira non adscrita que apoie a asistencias á manifestación como fixo Xulio Ferreiro en 2017 a través dun bando da alcaldía e dunha asamblea cívica no Salón de Plenos. É o momento de defender os intereses da cidade, non imos aceptar outra cousa.